eu son desta xeración dos 60, nacimos no 67 e somos moi, eu penso que eu que teño unha que naceu no 2003, unha nena, somos moi reivindicativas, estamos sempre aquí loitando polo noso posto e deixándonos ver. Entonces, nada, doy esas gracias. Doy las gracias especialmente a Mercedes por esta exposición que non tuve tempo de ver toda, pero que é unha maravilla, que me recorda moitísimo a moitas mulleres que eu coñecín cando era nena, que tuve a suerte de compartir con ela, pues como a miña avoa, por exemplo, e nada, as gracias a Antón por organizar isto, a Pastora, Adela, Encarna, esquéteseme unha persoa que non presentar. Perfecto. Demais unhas coñecen que non te coñecía a ti. E nada, benvidos a esta mesa redonda e a exposición para visitar hasta o 24 de novembro, se non me equivoco, e nada, e despois a proyección dese documental en Campo. Así que gracias a todos e benvidos a disfrutar desta tarde. Sí. Bueno, boas tardes, grazas Marisol. Grazas porque sempre contamos co apoio teu e é un luxo, bueno, pues que desde as institucións tamén apoien e teñan en conta xornadas como esta, non? Eu estou ainda impactada acabo de chegar, estou impactada coa mostra fotográfica, con estas espectaculares fotos que Mercedes fixo, este traballo tremendo, e a verdade é que estaba agora empezando a vela e ainda estou na exposición. Quedeime con moitas caras que realmente son moi... Comentábamos antes con Curra, alguna foto que vimos abaixo, que a alegría que transmitían alguna das mulleres que vimos, bueno, que teño que continuar vendo. Nada, eu simplemente vou a facer aquí unha pequeniña labor de presentación e de introducción moi breve, porque realmente as protagonistas son elas e elas son as que nos teñen que contar moitas cousas. Eu simplemente decirvos, bueno, que grazas a todas por vir e a todos, sobre todo para os que non sodes de Vitirí, pois benvidos ao noso concello. E simplemente decirvos que cando eu escribí Lareira de Soños, o libro que coñecedes moitos dos que estades aquí, decateime máis que nunca, non, con todo ese traballo que fixen, da escasa visibilidade que teñen as mulleres, en particular no rural. Queríamos ser rodeados de mulleres, pero eu polo menos non era consciente do papel tan importante que tiñan na vida, non? Estas mulleres, como eu digo, feitas de terra, que contribuíron a que hoxe as máis novas, que somos nós, as da xeración tamén dos 60 e as noviñas, como decía Marisol, as nosas fillas que tamén naceron no 2000, no 1990 algo, 2000 e pico, que moitas veces parecelles que isto sempre estivo feito, que sempre houve dereitos, e incluso moitas veces eu discuto porque parece que non lle dan o valor que realmente ten, e non son conscientes de todo o que loitaron as nosas antecesoras, non? Eu propúxeme como, eu e alguna xente máis propúxemonos como encomenda facer todo o posible por rescatar estas mulleres e axudar a organizar foros como este que sirvan de altofalantes e se constituyan espazos para darlle voz a todas as mulleres do campo que se lles negou a oportunidade de algo tan básico como pode ser en moitos casos algo tan simple como aprender a ler, e que para nós hoxe é un tema superado, non? E sobre todo negouselles a independencia e quedaron sempre arredadas dos grandes feitos e da grande historia sempre contada por homes. Un día, falando das tantas vidas silenciadas que atopamos só no microcosmos que pode ser a miña parroquia dos Vilares, sobre a que eu escribín, comentábamos cantas historias nos atopamos de tantas mulleres, non? E todo o que haberá polo país, polo mundo adiante. De aí naceu un pouco a idea da xornada de hoxe, non? De traer hoxe aquí para compartir con todas e todos vos, tanto aquí como a través das redes, as reflexións de 4 mulleres que tamén recollen memoria e que dan o protagonismo que merecen a tantas outras
mulleres silenciadas. Son mulleres con mundo na cabeza e imos coñecelas entón, porque xa vamos dar paso a que elas podan xa facer as súas reflexións. En primeiro lugar vamos a presentar a Mercedes Vázquez Saavedra, que teño aquí á miña esquerda, e a mellor parte de presentación de Mercedes é a súa obra. Como eu decía, todas estas fotos xa que temos hoxe aquí, máis de 200 fotos de mulleres do rural, aínda que ten moitas máis que sería imposible albergar aquí, polo menos. Ten escrito libros, entre eles as famosas Guías do Courel, A Ribeira Sacra ou A Pobra do Brollón, editados por Galaxia. Foi mestra e tamén traballadora da administración pública, con diversas responsabilidades e incluso empresaria. Natural de Sarre, onde reside, aínda que tamén ten adoptado a residencia na localidade portuguesa de Pitóis. Son innumerables os traballos antropolóxicos e etnográficos realizados por Mercedes, pero sen dúbida o seu coñecemento, estudo das máscaras e entroidos de Galiza, Portugal e o resto da península teñen unha grande trascendencia. É unha muller hiperactiva, a que ningún detalle escapa do ollo da súa cámara alo por onde pasa. É unha honra ter aquí con nós esta muller, acompañada da súa exposición Mulleres, tan a caída para a xornada de hoxe. E nada máis, deixamos xa con ela. Imos ver, pois moitísimas gracias. Debo de ser bastantes cousas, pero bueno, algunas se escapan. Vexo fatal, pero bueno. Pois boas tardes, estou encantada de estar en Guitiriz, donde miña avoa viña a tomar as augas toda a vida, escoitando vou tomar as augas en Guitiriz e a mí non me traían nunca. Pero bueno, algún día tiña que vir. E tamén a torta de Guitiriz e tantas outras cousas. Pero estes días que estive por aquí disfrutei moitísimo viaxando polos alrededores, perdéndome, porque eu sempre me perdo. Intento ir a un lugar e termino noutro, pero disfrutando da xente. Non me deu tempo a fotografiar as mulleres de Guitiriz, algo que fago en cada sitio que vou, porque eran tantas as fotos que estábamos colgando que dixen, se agora levo máis, a mí me botan e xa non hai exposición. Pero non descarto porque xa saquei algunha, incluso algunha das mulleres que veñen aquí a diario, xa estivemos falando, que bueno, xa teño algunhas amistades aquí, así que decir, que por aquí penso andar. E bueno, esta exposición de mulleres, bueno, en primer lugar quero agradecer á alcaldesa a presencia e as súas palabras, a solicitud de Antón, que aquí o temos, da Lareira dos Soños, e a ayuda de todas as persoas, como Ana ou como Emi, e o resto das compañeiras que están aquí, Encarna, Curra e Paz, que con todas facemos unha xornada de mulleres. Eso é importantísimo, porque tantas que levo fotografiado, de repente agora teño máis. Entón, de hoxe non pasa sin sacar alguna foto. Bueno, a Emi, súa disponibilidade sempre. A Emi la conocí en Lisboa, imaginaros. Isto é moito, Emi de aquí al lado, de Tamere, de Paderme. Conocíamos por las redes e tal, e de repente un día chego a Lisboa, empezou a disparar e me encuentro a Emi. Isto é moito. Fixémonos amigas, claro. Terminei visitando o entroido deles, conocémonos despois en moitos sitios. E un día, estando eu fotografiando a festa de San Xoán de Balongo, de Sobrado de Balongo, alguén me sacou unha foto. E esa foto me la sacou Emi, foto que deu a volta ao mundo, porque os da prensa decían, pásanos unha foto, non teño, só teño unha que feixo Emi, pois dámela. E ao final que el fotógrafo e o marido terminou figurando ela como fotógrafo, o outro, Fernando, que está por aí, revelou moitísimo, pero bueno, isto é así. E bueno, desta exposición partiu dunha conversa polo Facebook, con Antón, por iso moita xente dice que as redes non vale para nada, pois depende. Sugeriu a posibilidade de expoñer as mulleres en Guitiriz, para lo que púxome en contacto con Ana da Casa Baneira, onde estamos, este edificio precioso, e as Lareiras dos Soños dos Viares encargáronse da organización. Colgaron todo eles, porque eu xa estou moi bella para andar colgando, porque se me subo caigo e isto é un problema. Non pode ser. O único que pido sempre é que me colguen. Algún día me colgarán, non te escojo, porque estas eran tantas que xa ninguén daban por aquí desesperado.
Pero bueno, aquí estou, e agradecida sempre por la axuda e por o interés de todos. Antón, cando convidoume a participar en este coloquio alrededor das mulleres, a verdade é que me deu emoción, ¿no? Porque como solo me rodeo de tantas mulleres desde hai tantos anos, pois que sexan ellas as protagonistas, que estén aquí mirándonos todas, cada unha ten a súa historia detrás de súa foto, ¿no? Moitas destas mulleres non eran quen de falar, ¿no? Porque moitas mulleres pois estiveron anos e anos caladas, ¿no? Eran caladiñas, calaban por medio. Estas fotos das mulleres refliten cada unha historia. Todas son mulleres bravas, mulleres do rural, mulleres que loitaron para sacar os fillos adiante. Moitas destas mulleres foron pais e nais, atender o gado, a beceira, a casa, os fillos, na ausencia dos homes. As mulleres fotografiadas fan reflexionar e moitas son mulleres arrallanas. Das rallas galega-portuguesas, das rallas zamoráns, das rallas portuguesas con extremeñas. El motivo polo que empecé con las rayas, pues poño que al estar na raya en Pitois, a lado de Tourén, unha raya moi frecuentada por moitos galegos e xa desde antigo, non? E en a maioría destas aldeas donde eu fotografié son aldeas comunitarias, lo cual o foron, ahora algunas xa deixaron de ser, pero ainda teñen reminiscencias comunitarias. Por exemplo, como Pitois das Núñez, Montalegre, Castro de Boreiro en Ridaxo, e mesmo a aldea comunitaria de Río do Norte tamén hai algunhas mulleres da raya portuguesa de Bragança con fora de Samaria. Tamén hai mulleres de la raya de Viñais, que estuve temporadas ponendo ali na Casa de Cultura de Viñais, levo 5 meses, que raya con a mezquita, a Budiña, por esta zona, non? Tamén aquí podedes ver mulleres de la raya de Miranda do Douro, en Bugadouro, dos lugares moi entrañables para mí, nos cuales puse non só das mulleres, sino tamén as máscaras. Teño un contacto moi estreito con Melgaxo e como Sacro, moito con Melgaxo. Tamén porque o presidente da Cámara de Melgaxo é colega meu del Couto Mixto, donde tamén estou ando metida. E mesmo nesta exposición atoparse mulleres de Viana do Bolo, porque temos aquí un amigo, Ovidio Vilar, como cual fixen unha chega a Luís Carlos Casares, levando as mulleres as fotos, levando a unha das mulleres destas fotos, a primeira que está neste momento Antón mirando a foto, pois esa muller era a máis velliña, a máis oscurina de todas. Esa muller viviu durante anos como unha republicana exiliada cando ela era unha nena. Seus pais, súa familia foron os que recolleron a esa muller. E eu fui a visitarla como fillo de a republicana, Paul Ferón e Ivón Ferón, dos personaxes maravillosos e entrañables, os cuales participaron en algunas das presentacións desta exposición para dar fe de que as mulleres teñen unha historia detrás e algunas moi interesante, como é o caso da señora vecina de la zona de Rodeiro, de Castro de Boreiro. Independentemente de estas historias que teñen cada unha detrás, deseditar, por suposto, as mulleres del Trimo, na cual este ano estuve ali participando tamén, fixeron a Rallana Maior, e de Lobios. En Lobios tamén expusen en un local increíble que é el Citrán, que é un centro de tracción animal. E a xente me decía, como vas a vir? Digo, el local é estupendo, teñen un interés tremendo, unha pequeñita de nada, de 4 personas. Xuntaron a cantidad de xente, porque como nunca fan nada, pois fixemos aquela historia ali e xuntámonos precisamente a Ser Álvarez, un amigo tamén de Arrallanos, pois levou un documental de un amigo común, un cesteiro, Toño Cesteiro, que morreu este ano pasado, este ano, me parece que é este mismo ano, que morreu tamén e quedou aquelo como unha homenaxe al Día de las Mulleres e a Antón el Cesteiro. Bueno, pois desalentar que tamén algunhas mulleres, na parte de Pitois e Tourén, por suposto, de Ralla, Calvos, de Salto, de Moinhos, tamén son desalentar que algunhas guardaron secretos, moitísimos secretos,
por medo que non foron quen de contar. E pouco a pouco, a través destas conversas, a través destes contactos, foron contando. E a verdade é que é increíble. Algunas desos nais pasaron por monte, afuxidos de guerra dos españoles, como dicen elas, como dicen as mulleres portuguesas, Carralla de Montalegre, de Chaves, ou de Viñais, ou de Bragança, ou de Melgaxo, ou de Monxao, e mesmo de Miranda, de Nogadouro, e contan que tamén deron fe as de Viana do Bolo, de Grou, e os amigos Paul e Ivón Ferón, fillos desa exiliada republicana, a mestra Eulogia, que marchou con os seus pais de Frade Albite e Lobios cara a vila do Castro de Moreiro, no caso, allí lo entenderon as familias castresas. Era unha das mulleres retratadas de Rodeiro que contou que súa nai axudou a mestra galega exiliada. Allí estiveron bastante tempo, a mestra dormía con a señora retratada, sendo ela nena, e hoxe ten 100 anos, esa da que falamos. Desde Castro de Rodeiro marchou a mesma desdida a cadea de Melgaxo, con sorte fuxiu a Lisboa e terminou en Casablanca. Tanto meus amigos como Ivón naceron en Casablanca. Hoxe están en Francia, terminaron en Casablanca vivendo en Francia, veñen nos veranos e hoxe me escribiron para decir nos vas a representar, como por suposto me vou a representar, vou a falar de vos. Eso xa é unha emoción. Mais outras son as mulleres retratadas, todas teñen unha historia, todas duran, de moita solidaridade, que é o máis importante, de un comunitarismo increíble que se está perdendo e que se perdeu, pero importantísimo, dun hermanamento galego-portugués. Eso é o que a mí máis me moveu para todo isto. E xa para rematar, os vou decir unha cousa, que todo isto prácticamente empezou en Pitois. Empezou en Pitois porque ao chegar a Pitois cambiei o chip, porque eu viña dunha vida anterior, unha vida complicada, como toda de todo o mundo, pero ao chegar a Pitois aprendí que somos nós que complicamos a vida. Deixo os problemas fora, decían as mulleres de Pitois. Non deixe entrar os problemas na casa, pecha a porta para que non entren, que decían as mulleres sabias de Pitois. As mulleres bandeiras, que Concha Lucía llama mulleres galaicas. Fixen caso as mulleres de Pitois e deixei que a choiva, a neve, o ar e o mullir do gando entraran máis profundo do meu ser e convertime deste xeito pouco a pouco e día a día nunha muller pitoniense. Todo comenzou en Pitois. E ali en Pitois pasei horas e horas desconectada do mundo, lendo, escribindo, editando fotos, escoitando música, olhando películas en blanco e negro porque non teño tele, só vídeos antigos, imágenes antiguas, tamén me axudaban a despois facer estas capturas. E o máis importante en Pitois foi unha busca das fontes da natureza, das rochas gigantes e picudas como catedrales góticas, do submundo, da maxia. E ali en Pitois entrei no mundo das fadas, do imaginario popular, dos contos dos lobos, dos tesoros agochados, das vacas que falan, dos ríos que teñen vida propia, dos monxes que regresan todas as noites en procesión como a Santa Compaña, cantando misereres centenarios. En Pitois atopé covas de mouras que peiteaban cabelos pretos e brancos, cheos de pepitas de oro, que estaban por lo cabelo trenzado a modo de rodelas, que baixan en correntía por los corpos nus das mouras. Mouras que, como as mulleres de Pitois, bailan a roda todas as noites de lúa chea. E en Pitois atopé mulleres fortes, solidarias, bravas, bandeiras, que dan o que teñen, porque así fixeron as antepasadas, que viviron como mandan os cánones do comunitarismo. Canto teño que agradecer as mulleres de Pitois, que Concha Lucía di mulleres galegas. Moitas gracias. Moi ben, grazas, Mercedes. Bueno, agora vou vos a presentar a seguinte compañeira, que ven dun pequeno lugar da parroquia de San Xulián de Vigo, aquí no concello de Paderne, como dicía, están aquí ao lado, a pertiño de Betanzos, que foron quen de recuperar un entroido ancestral desaparecido aló polos anos 60 do pasado século e poñer en valor esta recuperación tamén a través dunha publicación da inteira loitadora Emil Cajiado, principal impulsora deste movimento capaz de revolucionar non só este pequeno lugar, senón tamén de levar esta manifestación patrimonial por todo o Estado e mesmo algún país europeo. Cando falamos de entroidos tradicionais, sempre recurrimos a exemplos localizados na provincia de Ourense,
aínda que nos últimos anos se teñen sumado algúns moi importantes da provincia de Lugo, como é o caso do Moredo en Chantada. O valor do entroido de Samede está a ser recoñecido mesmo polo Museo do Pobo Galego, que lles ten dedicado unha xornada. Samede é neste intre a referencia dos antroidos tradicionais galegos do norte. Deixo-vos con Emi, que ela seguro que nos lo explica moi ben polo miúdo. Bueno, pois... Pois, boa tarde e moitísimas gracias ao Concello de Vitivil, a... Encende o micro. Ten que ter un botoncillo aí, paso yo dedo, xa estamos. A mí casi non me fai falta, que xa teño o tono de voz excesivamente alto. Bueno, pois moitísimas grazas tanto ao Concello, a Area de Sones por contar con nós, por deixarnos divulgar o que máis me gusta e me apaixoa, que é o noso entorno, non? Cando Antón me chamou fai casi un mes para decirme si quería presentar este evento de mulleres con o mundo na cabeza, teño que confesar que o primeiro que se me deu a cabeza cando ele me estaba falando foi a imaxe de miña nai. Miña nai, como tantas outras mulleres, unha muller labrega que sacou adiante 8 fillos e que nunca se consideraban mulleres traballadoras, porque como elas traballaban na casa e eran labregas, pues, era como facían o que tiñan que facer, non? E cando Antón me propuxo non pensei no que supoñía chegar hasta aquí hoxe, sino que pensaba nela, non? E pensaba en ela e en outras tantas mulleres como ela que temos que darles visibilidade, que temos que poñelas en valor, non? Entón non me podía negar, digo, ainda que só sea por esas mulleres, teño que estar hoxe aquí, non? Cando ao día seguinte eu comento a unha de miñas irmás que iba a estar aquí, dixome, que día é o coloquio? E digo, día 6. E dixome, sabes que este ano fai 25 anos que enterramos a mamá e que é mellor homenaxe que estar hoxe aquí falando do que me gusta e do que me apaixoa, pero en homenaxe a ela e a tantas mulleres como ela que loitan e que están aí, que non se sabe que les son. O entroido de Samede, que é o que me traemos aquí, pois recuperouse no ano 2014 de unha maneira moi peculiar, non? Tuve que acompañar aos meus fillos a facer un traballo para o cole que tiñamos que preguntar a alguna persoa maior da nosa aldea pois que nos contase unha historia. E fomos á casa dun veciño, en este caso, pois, Pedro de Maceira. Pedro, pois, le dixonos, e de como vou a falar dele? O sea, sabemos do entroido, fala do entroido, porque a veces escoitamos falar do entroido, pero a verdade é que eu tampouco nunca lle prestei demasiada atención. Pedro empezou a falar do entroido, Pedro e a súa muller Aurora empezamos a contar do entroido e foi como se abrísemos a caixa de Pandora. De repente, esa mecha que prende dentro de un, que, non sei, parece que onde empezan as historias? Pois empezan aí, non? En esa emoción coa que che contan, que che fai decir, isto caloume aquí dentro, non? Cando marchábamos da casa de Pedro, con ese traballo para unha redacción para o cole, pois Pedro díxome na porta, que pena que non haxa quen escriba sobre isto, porque vamos a morrer os últimos que quedamos para contalo, e isto vai se perder no olvido para sempre. Entón, dixille, non te preocupes, Pedro, que escribí o encargo meu, pero pensando en papel de redacción ao meu rapaz, non en escribir un libro, como acabou sendo a historia, non? Porque ao día seguinte, cal é a miña sorpresa, que vou a tomar o café no único bar que temos ali na nosa aldea, encontrome con outra persona maior, pregúntolle polo entroido e, pois dime, como non vou saber do entroido? Eu bailei no entroido. Que digo, aquí hai tema para rato, non? Eso levoume a facer un percorrido por toda a
buscando a todas as persoas maiores que habían participado no entroido, ¿no? A emoción, o entusiasmo co que me contaron esas historias, pues, tiña moi claro que tiña que sair reflejado en alguna parte, que tiña que haber un libro donde estivesen recollidas esas anécdotas, esas historias daquele entroido que os marcou tanto, porque de repente eles tiñan ainda nos fallados guardadas cousas, ainda que sempre pensaban non vai a volver, pero por si acaso estaban ali, non? E cando pues, de repente os convidamos a todos a un café, apareceron, habían buscado as fotos que tiñan, que eran moi poucas, porque estamos falando dunha época que ter unha foto pues era... Entón, a maior parte das fotos eran retratos de estudio, había moi poucas fotos polas airas, tamén salían co entroido, pero bueno, algo había, e aí xa empezamos a facer esa recuperación. Teño que decir que foi unha recuperación na que todo saiu a pedir de boca, o sea, mellor imposible, porque todo viña rodado para que o entroido volvese a salir. Orgullosos de volver a recuperarlo, porque no ano 60, cando o entroido de San Mede daba os últimos coletazos, a xente maior intentaron poder levar o entroido, a súa mundeira cruzada, que é o máis característico deste entroido, poder levar a Coruña, para que alguén nos vise, para que alguén nos grabase, e que dase constancia dese entroido, porque eles mesmos sabían que se iban a perder para sempre. Non foron capaces de ir a Coruña, porque para eles naquela época ir a Coruña era como se a mí mañana me que vai ao entroido a Nova York, pois tamén me daría un patatús. A roupa era prestada, a roupa moitas veces das fotos era do fotógrafo que lle la ponía para facerse unha foto. Eles pois iban co que tiñan, pero os mantós de Manila, moitas cousas eran alquilados, prestados. Entón, para ir a Coruña, pois non dispoñían da roupa. E decían unha señora da aldea, díxome, o que? Díxome, non fomos capaces nin de ir a Betanzos, que estaba máis cerca que podía ir andando, non? A característica principal deste entroido que o facía único e chamativo para a xente da nosa contorna é que bailaban unha danza. Este entroido, como todos os entroidos, duraba 4 días, empezaba no domingo e acababa o mércores de cinza. Pero un dos días principais era o luns. E o luns bailaban esta danza da muñeira cruzada. Tiña que haber por lo menos 12 parellas para bailar, porque senón decían eles, non lucía, e polo cual esta danza que se bailaba repercorrían toda a aldea, todas as casas, todas as airas. Nas airas bailaban un punto, que era o punto das airas, e ao final do recorrido bailaban a muñeira cruzada, que a veces podía durar 2 horas. Se os parece, decimos, madre mía, 2 horas bailando, ¿no? Decir que nesta danza as mulleres, pues sabedes que moitas mulleres non participan dos entroidos, o entroido era máis ben cousa de homes, pero neste entroido de San Mede as máscaras somos bonitos, somos danzantes, non son as máscaras que levan unha pantalla, nin non. As máscaras somos danzantes, somos que bailan, son os protagonistas principais. Para as mulleres era unha saída ao mercado, era unha ocasión para demostrar o poderío que tiña a súa casa, cos collares que levaban, as xoias que poñían. De feito, ti bailabas con un tío, con un irmán, non bailabas con calquera, e máis. Había algún mozo de casa rica que non bailaba con unha pobre, nin era algún caso de que a criada que tiñan na casa, que bailaba moito mellor que o fillo da casa rica, non pude bailar con ele porque era criada. Claro, non iba a bailar o da casa rica que a criada, non? Entón, era unha saída ao mercado. Se estabas pedida para casar, non podías salir a bailar na muñeira cruzada. E temos unha anécdota que pues, ten moito que ver co que hoxe aquí tratamos destas mulleres, non? Temos unha anécdota dunha muller dunha casa rica da aldea, como en todas as aldeas hai a casa rica. Esta muller había tido un mozo durante 3 anos, tamén de outra casa rica da nosa aldea, pero deixárase. E daquela, unha moza que había tido un mozo 3 anos e que deixaban, xa quedaba salir para vestir santos. Esta tiña a suerte de que era dunha casa rica e todavía tiña oportunidade.
e tiña un mozo, pero había 6 meses, o mozo traballaba en Ferrol, e había 6 meses que ela non tiña noticias deste rapaz, porque se enteraba de que ela nunha festa bailou unha pieza con outro mozo. Entón, ela xa deixou de falar. Cando chegou a semana do Entroido, ela iba a bailar no Entroido con o seu tío Pedro. Resulta